Con motivo do Día Mundial do Síndrome de Down, o 21 de marzo, a Asociación Down Lugo organizou diversas actividades, entre elas a lectura dun manifesto pola autonomía das persoas con este síndrome. Usuarios desta organización sen ánimo de lucro e diversas autoridades participaron no acto. A deputada de Benestar Social, Sonsoles López Izquierdo, destacou o labor de Down Lugo na procura de eliminar barreiras e concienciar a cidadanía sobre as persoas con capacidades diferentes que integran a sociedade. A través do Programa de Promoción da Autonomía Persoal e Social, que conta co financiamento da Deputación, os usuarios aprenden a adquirir habilidades e coñecementos básicos para desenvolverse con autonomía en tarefas do ámbito doméstico.